Bueno, seguimos dando indicacións sobre a actividade física saudable. Hoxe vamos a dedicalo a toda esta musculatura que rodea, sobre todo, a nosa zona de transición de forzas, que é a nosa faixa natural, que é o core. Pero vamos ir un poquinho máis alá, vamos a ir a outra musculatura que sirve para soster o corpo. É a musculatura de sostén, aquela musculatura máis ben postural, vale? A que funciona todo o día para as nosas actividades diarias. Ben, xeitos de traballar isto? Pois vamos a ver que podemos traballalo de unha forma funcional, ou sea, quere dicir que considerando os músculos todos xuntos, que por exemplo coas planchas, onde traballamos todos as diferentes músculos encadenados, ou mediante xa traballo máis específico. Recordade que un dos obxectivos é xerar autonomía, co cual un pouco ensinanzas e os diferentes exercicios que hoxe imos a facer os podedes aplicar en outras sesións ou como complemento a outras sesións das que xa tedes por aí dispostas. E recordade tamén que este tipo de traballo de reforzo desta faixa natural é algo moi convinte a facer pois moi habitualmente. Non digo diariamente, pero prácticamente sí, vale? Moi habitualmente porque é aquelo que nos vai a sustentar no noso día a día, no noso que facer diario. Ben, imos aló. Quentamos un poquinho. Simplemente mobilizamos con exercicios de soltura, movemos hacia os lados os xeonllos, movemos os pés, tamén insistindo e incidindo na mobilidade aí das coxas. Recordade tamén individualizar o adestramento. Sempre propoñemos variantes. Flexión, extensión de xeonllo para facer este golpeteo suave. Sempre propoñemos variantes, adecuamos ou escollemos aquela variante que se adapte mellor ao noso nivel. Abrimos un pouquiño, vamos balanceando desde lado a lado. Imos escoller aqueles exercicios que mellor se adecuen ao noso nivel e os tempos ou repeticións ou intensidades de traballo que se adecúen tamén á nosa forma física e que se realicen pois con corrección postural. É mellor facer menos repeticións, pero facelas ben feitas. Eso. Me coloco de lado para que vexades como vou mobilizando agora o tronco coa respiración. Encollo o bico, estendo. Sigo despaciño xa en cuadrupedia, en esta posición de 4 apoios, cambio o peso atrás, levo un pouquinho atrás, estendendo antebrazos, cambio o peso adiante, espacio de novo, atrás, eso é. Movilizo un pouquinho o tronco, indo adiante e atrás. Traslado o peso un pouco hacia os brazos. Con lixeira flexión de cóbado. Sigo mobilizando pelve, en círculos, ahora neste caso. Mobilizamos o pescozo e o resto do raquis con movimentos de can e gato, acompañando a respiración. Apoio os pés, ergo lixeiramente xeonllos e fago uns movimentos de extensión atrás. Apoio, abro, 2, 3, 4, cambio, 1, 2, 3, 4, eso é, fago unha lixeira flexión de cóbado, unha flexión de brazos, aí, un fondo, suaviño, movilizo o pescozo, digo que sí, digo que non, orella a ombro, en este caso, podemos
podemos incidir, como facíamos onte na sesión de flexibilidade, e mobilizar tamén o resto do tronco. A ver. Estiramos un pouco atrás. Estiramos un pouquinho adiante. Todo isto é activación. Recordade que sempre precisamos quentar. Neste caso, o quecemento é algo moito máis específico, máis dirixido a esta zona central, ¿sí? Ben, agora que xa fixemos esta pequena mobilización e activación, imos a facer dúas series dos principais exercicios que vamos a utilizar para este traballo de cintura, que son as planchas, que son exercicios funcionais, exercicios posturais, exercicios en cadea. Vamos a tensar toda a musculatura anterior e, neste caso, tamén posterior, para aguantarnos en unha posición. Teñen diferentes grados de dificultade. Pode ser sobre os xeonllos e cóbados, pode ser sobre os pés e arriba. Se me coloco un pouquinho máis lateral, vedes, aí, ou en esta outra. Vamos a facer as primeiras isométricas, ou seja, sin movimento, e as seguintes vamos a ser dinámicas, unhas para a musculatura de sostén, aquela musculatura que suele traballar con pouco movimento, e outras dirixidas á musculatura que produce o dinamismo, os movimentos. Pois imos a posición de plancha, sexa sobre xeonllos ou sobre pés, e simplemente manter unha posición estática con tensión na musculatura anterior e posterior, tamén glúteos e lumbares. Van a ser 20 segundos. Contamos 20 despacio arriba e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sobre un cóbado pasamos a un lateral, pode apoiar o xeonllo ou apoiar o pé. En todo caso, pelve arriba, coxa alta, estiramos e aguanto 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cambio de lado, mesmo, estendo, eso, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E ahora plancha supina, boca arriba. Vou a xirar un pelín para que me vexades mellor. Xeonllos flexionados, apoio, brazos extendidos e ponte. Subo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, despacio abaixo. Metemos variantes. Sobre esta plancha isométrica vamos a meter unha variante que pode ser subir de xeito alterno. Outro tipo de dinamismo sería, por exemplo, erguer glúteos. Vamos a ir co primeiro, que é máis sinxelo. Arriba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Xeito de complicar de facilitalo, pode ser sobre xeonllos. Xeito de complicalo, abrir e pechar, ou aguantar e facer o pivot a maiores sobre un só pé. Vale? Cambiamos a outro dinámico, pero neste caso lateral. Apoio xeonllo, subo, estendo e cóbado xeonllo. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, quedan 5, quedan 4, 3, 2, 1, e cambio de lado, o mesmo, do lado contrario, apoio xeonllo, en extensión, cóbado, xeonllo xa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, estendo ben, 17, 18, 19, 20. Recordade, individualizar o adestramento e o número de repeticións non é o relevante, sino facelas ben e adecuadas á carga individual de cada quen. Dinámico. Varias formas de dinamizar esta plancha supina. Esta foi a inicial. Formas de dinamizar: subir e baixar, ou camiñar cos pés e volver atrás. Facemos esta segunda. Vamos ahora. 1, regreso. 2, regreso. Contamos solo 10. Regreso. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, regreso, baixo e descanso. Ben, hai un montón de variantes sobre as planchas. Imos agora con outros tipos de exercicios dirixidos tamén a toda esta faixa, pero máis concretos, máis específicos, igual a algúns grupos musculares como poden ser os glúteos, isquiotibiais, etc. O seguinte, entonces van a ser xa como máis analíticos. O seguinte ainda sigue sendo bastante funcional porque implica cadenas, implica traballo en cadena, que vamos a estender perna e brazo contrario e alternar. Si tuverse un bon grado de equilibrio, poido complicalo facendo do mesmo lado. Por exemplo, ben, pois imos a facer 20 tamén, 10 en cada, cambiando 1, 2, vedes que a miña mirada está ao lugar situado entre as dúas mans, entre os dous apoios, para manter as cervicais o pescozo en extensión. Sigo arriba, 10 máis, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Similar a este, pero en vez de traballar en unhas cadenas tan longas e diagonais, vamos a traballar tamén a rotación. Cruzo e abro hasta horizontal. A respiración acomodada, a apertura, inspirar, expiración, cruzar. 2, cruzo. 3, cruzo, cóbado contrario de apoio extendido. A nosa mirada a zona media. Cruzo, abro. Cruzo, abro, manteño o tronco en extensión. Alineado. 2 máis. Cruzo, abro, cruzo e apoio. Cambiamos de lado, volto atrás para ter máis espazo e cruzo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Mantendo esta posición, facemos un máis aquí, que implica tamén rotación, musculatura rotadora. Mantendo a pelve fixa, o apoio das mans detrás da orella, pero só é un apoio. Abro e abaixo. 1, golpe de cóbado arriba. 3, 4, mantendo o tronco extendido. 5, a nosa mirada entre os apoios. 7, 8, 9, 10 e cambio. Apoio e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 e 10. Seguimos en esa posición de cuadrupedia e vamos a traballar un pouquiño musculatura relacionada co raquis, pero da parte máis ben inferior, glúteos, isquiotibiais, lumbares, etc. Dende aquí apoio antebrazos, estendo perna dereita en este caso e imos a facer este tipo de balanceo arriba e abaixo con xeonllo estendido, talón arriba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apoio, estendo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Manteño a posición, facemos unha variante, flexiono o xeonllo e a planta do pé vai arriba. 2, 3, 4, 5, é como se quixera darlle co pé ao teito. 7, 8, 9, 10, cambio, flexión de xeonllo e arriba. 1, 2, 3, 4, 5. Me levo ao mesmo tempo facer que desfacer. Non deixo caer o movimento, sino que o guío, o acompaño, o controlo. 2 máis, 10 e apoio. Volvo a cuadrupedia sempre, postura correcta, extensión de cóbados, a nosa mirada un pouquiño en ese triángulo formado polos dous apoios, a nosa mirada aí nesa zona media, ben, para manter unha boa postura, unha boa estabilidade e en extensión ao tronco. Abrimos o lateral, isto, e voltamos. Abrimos, 2, 3, erupción do 4, 5, 6, 7, respiro, 8, rítmicamente, 10 e cambio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale, desde esta posición pasamos a posición, por exemplo, lateral. Imos sobre un costado, vedes que apoio un cóbado, apoio aí a pelve, dende aquí, fixadevos, e temos tamén a outra man, un apoio cerca da cadeira. E vamos a ir, fixadevos, vamos a traballar un poquinho tamén de maneira funcional a musculatura que rixe, que goberna a zona da coxa. Toco coa punta, xiro, toco co talón, máxima apertura, rotación do fémur, rotación externa e interna. E talón, punta, xiro, e toco de punta, xiro, toco talón, eso, toco, talón detrás, punta, talón, punta, talón, punta. Dende aquí simplemente ergo 1, 2, tiro da punta do pé hacia o xeonllo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estendo, apoio a miña cachola, a miña cabeza lateral, cruzo a perna de encima por diante do xeonllo, e se apoia ben a planta do pé, e o que vou a subir agora é a perna que quedou abaixo, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e facemos os mesmos 3 do lado contrario. Cambio de lado, apoio o antebrazo, apoio a man tamén cerca para facer mellor estabilidade. A perna que queda debaixo está flexionada tamén para ofrecer unha maior estabilidade, unha maior superficie de apoio. Toco punta, toco talón atrás e 1, 2, talón, punta, xiro, 5 máis, punta, talón, punta,
talón, punta, talón, última, punta, giro, talón, abrimos, arriba, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estendo, apoio lateral da cabeza no brazo, cruzo perna por encima, a perna que queda abaixo tamén estendo e flexiono a punta do pé hacia ese onllo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Moi ben. Despaciño. Imos a facer agora exercicios na posición tendido supino, o sea, tumbados, tumbadas, cara arriba. O máis básico, a ponte. Antes fixemos xa unha mostra e vamos a facer outra variante. Os talóns cerca dos glúteos, agarramos con nosas mans, subimos 10 veces, arriba, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vale? Colocamos xa en unha apertura media de flexión de xeonllo. Vamos a levar perna dereita arriba e vamos a subir a cadeira elevando o talón hacia o teito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e cambio. Apoio, estendo contraria, tiro da punta do pé hacia o xeonllo, talón arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, apoio e cambio. Sigo cos pés ben apoiadiños, eso é. Cando bote o aire, contraigo recto abdominal, ergo simplemente a primeira parte do tronco, a parte torácica, as mans que estaban estendidas ao longo do corpo fan 1, 2, 3 e 4 movimentos ascendendo, descendendo, coas palmas hacia baixo, xirarei e outros 4, 1, 2, 3, 4 e despaciño, vértebra a vértebra, volto a apoiar ata os ombreiros, ata a cabeza. Facemos 6 repeticións. Boto aire, subo. 1, 2, 3, 4, xiro. 5, 6, 7, 8, atrás. Segunda. Contraigo antes de subir a plano zona lumbar. 1, 2, 3, 4, xiro. 5, 6, 7, 8, atrás. Terceira, 1, 2, 3, 4, xiro, 5, 6, 7, 8, atrás. 4, 1, 2, 3, 4, xiro, 2, 3, 4, atrás. Imos pola quinta, subo, 1, 2, 3, 4, xiro palmas, 2, 3, 4, atrás. Última. Subo, 1, 2, 3, 4, xiro, 2, 3, 4. Seguimos o traballo da faixa, esta vamos a traballar os oblicuos e transversos, cruzo unha perna de arriba da outra, a man do mismo lado sobre o ventre, sobre o ombigo, a man contraria detrás da orella, cóbado, en dirección do xeonllo, non ten por que chegar, ten que ir en esa dirección, e estendo. Intento que toque hombro, cóbado y cabeza. Y cruzo atrás. Movimiento amplio. Atrás. 4. Extendo. 5. Movimiento lento y controlado. 6. Atrás. 7. 8. Collo aire. Na extensión. 9. E o boto na flexión e xiro. Cambio de lado. Man apoiada, non cruzada detrás, non empurra
do noso pescozo. Mando ao mismo lado sobre o embigo e 1, estendo, 2, estendo, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, estendo e cambio. Relacionado con esta musculatura do core tamén están aqueles músculos que están cerca da cintura pélvica, por exemplo, adutores, brazos en cruz, pernas arriba, vou abrir e despacio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tamén traballamos rotadores deste xeito, a un lado, a outro, 3, 4, 5, mantendo pouco recorrido, sempre as pernas no aire, 6, 7, 8, 9 e 10, eso é. Estendo, brazos ao ceo, suben como se quixera agarrar un obxeto e estendo. Vedes que levanto, ergo moi pouquiño de tramo do meu tronco, simplemente a parte dorsal. E sigo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, despacio atrás, eso, moi ben. Voltamos sobre un costado, vedes que me ergo sempre sobre un costado, sempre sobre o cóbado, de lado, non me ergo cara arriba. Pasamos unha posición xa para ir rematando de terra inclinada. Posición de terra inclinada é facer un plano inclinado en este función, en este elemento de, vamos a facer ahora escaladores ou movimentos de flexión, extensión de pelve, de coxa, aí, esto. E vamos a facer tamén variantes. Si isto me consta, podemos facelo pois tamén desde apoio de xeonllo, ¿sí? Vámoslo facer, si podemos, dende plancha, desde terra inclinada, plancha sobre mans. Cóbado hacia, xeonllo hacia cóbado. E contamos 10. 1, despacio. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apoio e despacio. Se fago os movimentos lentos, necesito maior control, sobre todo muscular, e necesito, en este caso, vale a notar un traballo isométrico nos abdominais, de sostén, de tensión, de compactación, ¿sí? Vamos a repetir este mesmo, pero cruzado. Vedes que vou co xeonllo ao lado contrario. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Apoio. Facemos unha última variante. Recupero, me volvo á plancha e agora vamos a facer que o pé se apoie cerca da man. E recupero. E cambio. E 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, apoio e cambio. Última tanda xa, imos a facer unha posición de tendido prono, boca abaixo. Dende aquí vamos a facer 3 exercicios isométricos. Vamos a colocar, a incidir en este caso, antes fixemos na cintura pélvica, agora na cintura escapular, na zona de hombros. Vamos a levar as omoplatas hacia atrás, aí,
os dedos ben abertos e vedes que teño os brazos lixeira rotación externa, mirando a onde caería na vertical os meus ollos, a miña mirada, ergo e aguanto aí 1, 2, 3, 4, ombros ceñidos atrás, encaixados, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e despacio baixo e descanso. Respiro e o mesmo facémolo cos brazos abertos ao lateral. Dende aquí insistimos en colocar as omoplatas atrás ben pegadas, as paletiñas aí pegadas. Dende aquí estendo, subo lixeiramente, pero compacto atrás, introduzo atrás como se con unha pinza as tinguira unha con outra. E arriba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, despacio abaixo. Facemos un último de compactación e de colocación de toda esta cintura escapular, non me sai o nome, o exercicio, desta cintura escapular, facendo unha especie de V, onde van os dedos pulgares hacia os ombreiros. Aí, cóbados ben atrás, ombros tiran tamén hacia atrás, e subimos, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, despacio, descanso. Mentras respiro, sacudo os pés, relaxando xa un pouquiño, descendendo a actividade muscular. Eso. Comenzamos, apoio cóbados, tiro un pouquiño do tronco arriba. Insistir por último, e por unha vez máis, no tema da individualización do exercicio. Facede aquelas repeticións, número de veces de series que, volume, número en total de execución do movimento que se adecue ao voso nivel. Si precisades máis, si precisades menos, pero facedo con corrección tamén o movimento, sí? Despaciño, cuadrupedia, apoio lonxe, estiramos un pouco. Voltamos, apoio a un ladiño de un xeonllo e vedes que baixo sobre un costado, sobre unha das coxas, botando o peso ao lado contrario. Cambiamos, abro un pouquiño, cambio o peso, empurro co meu brazo extendido, ombro alto. Eso, moi ben. Facemos canegato, mobilizando. E tal e como comezamos, volvemos a recuperar a mobilidade das coxas, con círculos, flexión, extensión, abrimos un pouquiño os xeonllos, levamos o peso atrás, sobre os antebrazos, o apoio. Recupero. Dous máis, simplemente estender adiante os ombreiros, abrir atrás, abrindo o peito, estendendo ben os ombreiros atrás, arriba, a un costado, cambio, e listo por hoxe. Moi ben, graciñas, hasta outra.